Ola, eu son Paula e isto é As Cousas de Pau, un videopodcast de tecido en galego. Neste vídeo non che vou a ensinar a calcetar, aquí veño a esbardallar do que me gusta, veño a ensinarvos o que teño feito, a ensinarvos o que estou facendo e a reflexionar sobre o que podo facer no futuro. Se é a primeira vez que pasas por aquí, pois xa sabes, isto non é un tutorial, é únicamente eu falando das cousas que fago e que me apetece facer. E xa, niso consiste un videopodcast de tecido. Hainos en 20.000 idiomas. Eu considerei hai un ano e pico, porque xa levo un ano e pico facendo isto, que eu facelo en castelán non me iba a sair, porque o meu cerebro funciona en galego, entón decidimos a facelo en galego. Non sei se é o primeiro videopodcast de tecido en galego, non o sei, pero sí que é o primeiro videopodcast en galego que fago eu. Así que eso teño clarísimo, que é o primeiro videopodcast que fago eu. Eso, se é a primeira vez que paso por aquí, xa sabes de que vai isto. Xa te acabo de contar, se xa pasaches por aquí máis veces, sábelo xa por suposto, e se sigues vindo, pois é que temos os mesmos gustos ou, non sei, gustache escoitar falar galego mentras calcetas ou mentras tomas algo. Nada, benvido, moitas grazas por repetir neste videopodcast en galego, no que eu moitas veces estou en silencio porque teño 40.000 cousas na cabeza e aínda así seguides vindo, aínda que haxa momentos nos que eu non digo absolutamente nada. Moi ben. Intento que sempre sexan de 30 minutos para que sexa unha cousa amena e rápida. Os videopodcast longos a min gustanme tamén, pero a verdade que a veces fanseme moi pesados. Entón eu, como son unha persona bastante directa, considero que con media hora é suficiente para dicirvos todo. Ademais, creo que algunha vez teño algún capítulo que é de 27 ou 28 minutos, porque xa está, para que vou alongar as cousas. Así que nada, colle unha bebida, ponte a calcetar e vou empezar xa a falar das cousas que teño que falar. Vamos comezar cos rematados. O episodio de agosto foi un directo, que non sei se o vistes, porque durou 1 hora, 2 horas, non sei canto tempo estuve ao final, 2 horiñas. Cumplía un ano de podcast e decidín facelo en directo. E ensineivos os canciños que estaba facendo, que en realidad levo xa facendo desde xuño. Sí, desde xuño. Estou mirando aquí a lista, teño todos os podcasts e do que falo en cada un. Non teño absolutamente nada máis apuntado, simplemente iso. Vale, os canciños. Este é o primeiro que fixera para probar, que usei un gancho de 4 mm, pode ser. É unha lá destas grosiñas de... non sei como se chama isto, chinilla. De bazar. E nada, a idea é que sexa un muñeco únicamente para estar na estantería, porque se o vedes para xogar é un pouco raro. Queda un pouco raro, entón é simplemente para que estea así. Que bonito. É nevado o de Sincham. E fixen... dos metín aquí. E no podcast en directo ensineivos que tiña os corpos todos feitos e as patas creo que ainda non. Non, as patas ainda me faltaban. Pero que como eu isto de facer partes e coser me fago un lío, que me galo. Que iba a facer todas as patas, coser todas as patas, despois facer todas as orellas, e despois coser todas as orellas. E foi o que fixen. E agora temos aquí estes dos. Disparanse as orellas, teño que facerlle algo para que non se disparen tanto. E aquí os outros dos. Mira, vamos facer unha torre de 4. Que quedan bonísimos, un así encima do outro. E as orellas disparadas, ainda así quedan bonitos. É un patrón gratuito. Isto fixeno con o fío que soleu comprar en Bazar, que é un Melissa Cotton, que é 50 acrílico, 50 algodón, que me gusta moito para facer bonecos. La vai que se me caen. E nada, se vedes a estes non lles fixen as cellas,
porque creo que sendo así pequeniños xa non lle fai falta a cella. Non sei que pensades vos. Fagolle as cellas ou deixos así? Necesito opinión. Eso, é un patrón gratuito moi xeitosiño, porque teno colgado no blog. Ai, non me acordo o nome agora da conta. É de Bani algo. Bani Van, Bani... non sei. O patrón chamase de Papi Cube e ten o Kitty Cube, ten gato, ten coello, ten varios animais, que simplemente a base é a mesma, que é isto non é unha esfera, é un cubo. Creo que está moi cheo, por eso redondea. E despois simplemente é facerlle orellas diferentes. A base é a mesma, que é o cubo cas patas, e despois, según como lle borde, según sexan as orellas, é un bichiño ou outro. Pareceme preciosísimos. E foi unha cousa moi xeitosa de facer este verán, porque ostras, é que me tiño aquí na bolsa de entreiteje. Entraba unha bolsa en calquer sitio. E teño aquí que teño feito o marrón que empezara para probar, que seguramente o acabe montando, porque o día que se me deu por empezar non tiña o blanco, entón pois empezara co marrón que era o que tiña. E teño tamén, que isto é outra dúda que tiña, o rabo, se poñerllo ou non poñerllo. Total, vai estar en a estantería, non sei, vai ver o rabo. Poñollo o rabo. Aos pequenos xa non lle fixen. Non sei. Se total, non sei, vai ver que vai estar así nunha estantería. Non sei. Teño a dúbida de se facerlle os rabos ou non e se bordarlle as cellas aos pequenos. Comentádeme que pensades vos, porque a min gustan así, pero é como que lle falta un algo que lle falta. Vale. Isto, rematado o número 1. Que máis fixen durante o mes de agosto? Sabedes que fixen un papus con Perilo Light, que é un liño 100% super finiño de Yarnity, e desfixen unha chaqueta que fixen aí 4 anos, pode ser. Sí, por aí. E non o sei. Leveina este verán un día ao traballo e deime conta ao chegar ao traballo de por que non usar esa chaqueta. E era porque me quedara. Era unha chaqueta que fixen sen patrón e quedáramo os ombros como moi incómodos. Era unha manga montada e non me asentaba ben. Entón resultaba moi incómodo e por eso non o usei. Entón, pois, tomei a decisión, tirei do fío e recuperei ese fío. E con ese fío montei outro papus, que xa tedes aquí rematadiño. Está un poquinho húmedo. Sí, está un poquinho húmedo. Está o fío aí sen cortar, porque xa sabedes que eu remato lago e corto fíos, pois ainda non lle cortei os fíos, porque ainda está un poquinho húmedo. Como vedes, é unha fibra de Katia, do ano da polca, descatalogado xa hai moito tempo, que é flamé, que fai, o fío vai cambiando, non teño, pois sí que teño. A ver, opa, bueno, que se me deixa de caer, mellor. Madre mía, non sei recoller as cousas das caixas. É un fío flamé, que vai cambiando o grosor. Vedes que ten zonas máis anchas e zonas máis estreitas. E isto dalle unha textura moi guai ao tecido, como podedes ver. Porque hai zonas que quedan máis, bueno, que branco sobre branco non ides ver nada. Hai zonas que quedan máis cubertas e zonas máis abertas, por dicilo así fácil. Faise cunha agulla bastante grande, con agulla de 6 milímetros. O anterior fixera con 5,5 ou 5, non me acordo. E ainda así quedara bastante aberto. Este subinlle e eu creo que quedou moi bonito.
chupe gancho, un pouquiño crop. Nada, acabouse xa o verán, pero bueno, este un pouquiño de entretempo. A este sí que fixera a versión inteira porque íbame sobrar fío, porque dunha chaqueta obviamente íbame sair sen problema unha camiseta. Aquí, bueno, non sei como ensinala, non a quero poñer porque está ainda húmeda. Vou deixar aquí estiradiña. Comentarvos o patrón que me sigue encantando, pareceme super fácil. Ao final é todo punto dereito. E o fío, ainda me sobrou bastantes boliñas de desfacer a chaqueta, así que estou pensando a ver que fago con ela. Seguramente algún chalo. Pero non sei, tengo que valorarlo. Que ao ser un fío tan antigo, en Ravelry creo que había a miña chaqueta pouco máis de patróns, de proxectos feitos con ese fío. Entón, pois non sei onde coller ideas para un fío flamé de, espérate, creo que era algodón, espérate, que eu teño que ter apuntado. 30% liño, 30% acrílico e un 40% algodón. Katia Colección Boutique Lino. De que ano? Non o debería poñer o ano no... Pois sí, mira. Os proxectos que hai a miña chaqueta improvisada e un chal. Que non sei... Un chal de Joji Locatelli feito con este fío. Pois... Está ben. Pois mira, unha idea. Non se me ocurriría. É un chal con... me sale a palabra. Con encaixes. Sí, con lazadas e todo eso. Non se me ocurriría para este fío, pero sí te pintaba ben a mostra que tiña feita. Vale. Os canciños, o papus e un encargo secreto do que non podo falar. Así que, pois non falo del. Que tan fácil, pois nada. No próximo podcast creo que xa podo falar del. Sí, no próximo podo falar del. Teño vídeos e fotos, así que poreinas o mes que ven, pero deberían vir neste, pero non podo poñelas neste, agora mesmo. Vale, proceso desde non monto nada desde xullo. En xullo montei cousas, pero despois xa non montei nada máis. Sí, non montei. Sigo cas mesmas cousas, que, se recordades, son calcetíns. Creo que nunca me duraron tanto uns calcetíns nas agullas. Que puxenme co encargo secreto, cos calciños, e ao final ganchillo, que eu non suelo facer gancho, que eu son máis de dúas agullas, que o gancho cansame moito man. Ainda que eu collo o gancho estilo cuchillo, non estilo boli, collo estilo cuchillo. Pero, polo visto, din que cansa menos a muñeca. Eu non sei, eu canso igual. Eu non sei se é que tensiono demasiado cando fago un gancho, pero doen máis mans. Entón, teño que andar parando. Calcetíns. Vale, en proceso. Teño desde o 28 de abril o tubo de calcetíns. Poñer un marcador, non teño aquí, váleme un destes redondiños, para marcar onde estamos hoxe, para ver se avanzo algo, porque eu creo que este mes non o collín absolutamente nada. Eu creo que desde que gravei o podcast, bueno, fixen o directo, eu creo que non o collí. Ahora queda aquí un marcador. Se o mes que ven aí avance, xa vos lo ensino. É que tampouco me coincidiu. Houve todo este avance, xa non sei de que podcast é, pero porque foi un día ao cine e outro día que tamén me puxen a tope con el. Pero nada. Desde o 28 de abril, de verdad, que estamos a 4 de setembro. Isto
Comentei no directo que eu teño un Notion, que é onde poño as notas do podcast. Vai estar no enlace abaixo. Que teño os patróns, teño a parte pública, que é a que podes ver vos, e despois eu teño a parte privada na que basicamente teño o mesmo, pero teño as tabuas un poquinho modificadas para saber os días que tardei en facer algo. Entón teño aquí que o tubo este leva 129 días. Aquí está. Bueno, non sei se vedes ver. Pon aí 129 días. Bueno, pois leva 129 días nas miñas agullas este tubo. Así que, nada, tengo que poñer con el a cabalo santa vez. Vale, seguinte calcetín que teño son os da praia que montei, parece que tamén non teño apuntado cando montei, o 22 de xuño, o sea, primeiro día de verano. Ai, que se me enganchou. Ai. E aquí están. Eu recordo que vos dixen, si, vou non levar a praia, non sei que. É que non. Non fun á praia moito. E dúas, non me apetecía sacar os calcetins. Aquí sigue a miña maravillosa regla personalizada das miñas medidas. Que teño aquí apuntado como se facían os aumentos. Teño un talón de solapa apuntado, a receta do talón de solapa, e aquí as miñas medidas todas, de onde empezar os aumentos, se o fago desde arriba para facer talón de solapa atrás, e se o fago... Non. E as voltas curtas son aquí. Se talón de voltas curtas con agullas de 2,1, ostras, porque tiña 2,1, tiña un asito de madeira de 2,1, e onde tiña que facer o talón de solapa, o de voltas curtas era aquí. Pero cando faga con 2,25 ou 2,50 teño que empezalo aquí. A diferencia das agullas, creo que era así. Bueno, é que xa non teño esas agullas de hito. Romperon, derame moitísima pena. Eran moi cómodas. Porque o ser de madeira, a veces apreto moito e a madeira aguanta a tensión. Todas estas son duras. Isto é duro, entón como que tensiona a man. Pero as de hito tensionábanse elas e a miña man iba máis relaxada. Vale, estes son... Estás mindo a pinza hoxe? Moitísimo. Estes xa falei 40.000 veces deles. Son os Mimosa Socks de Laura Menéndez, que é a dona da tenda Mimosa Café Lanar, que agora mesmo está de baixa. Entón, pues, creo que a venta de patrón sí que o ten, pero que non ten a venta xa de lá, porque está de baixa de maternidade. E a lá é unha Mujams, a calidade Maverick, e xa falei que o comprei porque me fixo moitísima gracia o nombre, que era Bloody Mary, e non sei, pensar na Reina Mary, pois non sei, facíame gracia. Non sei se é tanto Bloody Mary pola raíña ou Bloody Mary pola bebida, pero a miña friki interior gustoulle as dúas formas. Vale, e isto xa está en proceso, os calcetíns e a manta de restos, que ensinoulo agora, pero acabamos antes, así un momento. Vou atrasada, non moito, porque a semana pasada puxenme a unha semana, e agora mesmo estou que me faltan 4 da semana pasada e os 4 desta semana. O sea, estou a 2 semanas. Entón, con facer os 4 desta semana, facer 4 esta semana, só levou unha semana atrás. Vou unha semana atrás. Sí. E non sei se vedes
que lle fixen aquí unha liña, porque me dei conta, o sea, non me dei conta cando fixen o esquema que aquí empezaba con trianguliños e a esquina iba con medio triángulo. Pero eu, no meu esquema, cadrábanme 2 triángulos grandes xuntos. Iso iba a quedar mal. Entón, nada, deime conta que a última fila que tiña eu de cadros, en realidad ten que ser triángulos, xa non teñen que ser cadros. Así como curiosidade. De que, ao final, creo que sí que vou ir ben, porque son menos cadros, e os triángulos levan menos tempo facelos. Entón, eu creo que ben. Perfecto. E agora sí, ensino-vos a manter restos. Sempre queredes vela, pero a min faiseme cada vez máis complicado manexala diante da cámara. Vedes, imos recordar que fago unha fila de cores sólidas, unha fila de cores variadas, sólidas, variadas e sólidas. Acabei esta de sólidos, que no directo, fixen un directo traballando na manta. Fixera eses dous, o vermello da esquina máis o salmón. E durante esta últimas 2 semanas, pois fixen os outros, todos da fila. Madre mía, é que pesa, Aí veces. Non é nada. Os que son así con pintiñas moi sutiles, consideros como sólidos. Porque non teño moitos sólidos. Teño moitos restos de cores, pero de rayas, pero non tiña tanto de sólidos. Entón, pois, a forma de cubrir os sólidos, pois, é meterlle os que son de pintiñas como os sólidos. Tamén teño como sólidos, non se vai ver, non teño ningún por aquí cerca, este que son do marmoleado, sería, sí, que é un fío oscuro e un claro, que é continuo, entón todo o fío é igual. Todos estes tamén os teño como sólidos, aínda que en realidade son 2 cores. Vale, e isto o que teño en proceso. Que agora toca falar do futuro. Que vou facer no futuro? Vale. Setembro, inicio de curso, empeza o outono, eu comprei lá cando fun a Madrid, unha lá, teño aquí, esta. Quero buscar un patrón para facer chaqueta. O ser bucle, porque esta é la bucle, hoxe ensinevos flamé e bucle, fai bucles, o sea, en vez de ir o fío completamente enteiro, hai momentiños que fai bucles pequeniños. Isto calcetado dá unha sensación de peluche, pero sen ser peluche, claro. Tengo que buscar un patrón dunha chaqueta. Evidentemente, para puños e tapeta e todo isto, seguramente precise unha cor dunha, o sea, unha madeixa dunha cor similar, ou de contraste completamente, de algo que non sexa bucle, porque eu non sei hasta que punto isto non é elástico. Entón, pos elásticos vai facer falta algo que sexa elástico. Pero, nada, comprar a 500 gramos, que eu creo que con 400 me chegaba, pero ahora estou contenta por ter os 500 gramos, porque así podo facela anchota e larga. Eu creo que vai ser moi bonita. Entón, creo que tiña unha petit knit ou le knit, ahora non sei, que hai tanta diseñadores por aí, que tiñan algo feito, algunha chaqueta feita con lana bucle. Vou no investigar. Vou investigar isto. Vale, que máis? No futuro, apetéceme facer unha galiña.
hai un patrón dunha galiña de soporte emocional que fixo un mogollón de xente e Alicia de Entreiteje ten no escaparate galiñas que veñen de todo o mundo, porque Alicia é parte das tejequedadas dos Venres, que é unha tejequedada, unha reunión virtual de persoas que calcetan ao redor do mundo. Eu tamén me conecto de vez en cando me coincide, que o problema de traballar de tarde, que a veces chego a casa ás 10 da noite e non me apetece nada conectarme, pero iso, xuntáronse, coincidiron na feira do Porto e levaron as galiñas e foron todas pa a tenda de Alicia, pa Entreiteje de Coruña. E Alicia fixo algo, unha merenda de final de verán. Foron algunhas tecedoras galegas, viron o galiñeiro que ten montado Alicia na tenda e dixeron, imos facer galiñas. E agora, pois, a min apetece facer galiñas. Non tanto pola galiña en sí, senón porque me parece para gastar restos maravilloso. E eu, claro, teño restos que van pa manta de restos, que son os restos de calcetins de lana fingering. Ahora xa non ten brusa de calcetins. Porque se xa lana fingering e pode ir a lavadora, dame igual, ten aí de todo, ahora mesmo. Entón, teño restos de casi, worsted e cousas así, que non sabía onde metelos. Estaba por que foran o recheo de algún boneco, porque xa non sabía que facer con eles. E paréceme que a galiña de soporte emocional pode ser unha boa solución para estes restos. Teño que mirar o que teño que mirar como combinar. Non sei se terei algún amarelo bonito para o pico. A cresta podo facer da cor que me pete, vai ser unha galiña punky. E nada máis. Vale, e isto, chaqueta galiña. E outra cousa que tiña pensado para o futuro. Hoxe, 4 de setembro, ás 5 da tarde, lánzanse os kits. Ás 5 ou ás 4? Non sei. Vou estar traballando, así que non me vou enterar. Os kits do Misterical de Westnit. Se é a primeira vez que ves un vídeo podcast de tecido, non tens nin repajolera idea do que digo, explicoche nun segundo. Hai moitas cousas que dixen durante este episodio que se é unha persoa novata non entende nada. Un Misterical é un cal, en xeral, é un knit alone, o sea, tecer en compañía, todos xuntos. Un patrón que sexa o mesmo, que teña a mesma temática, que teña a mesma cor, que teña algo en común. E un Misterical é que ti non sabes o que estás tecendo. Vale, todos os anos, o señor Stephen West, que é un señor estadounidense que vive en Ámsterdam, sí, organiza un Misterical dun chal. Un chal que suele ser gigante, enorme. Hai 900 puntos en algúns chales, hai 1000 e pico, se faz as versións máis longas. É un chal xeneroso, vale? Pois todos os meses de outubro é ese chal e durante o mes de setembro é cando días as especificacións do fiado que necesitas. Necesitas tantos desta cor, tantos desta, que a tensión che dea tanto, o sea, a tensión é a mostra que ti faz para ver como quedan esas cores xuntas ou como queda un punto en concreto xunto, esa é unha mostra. Ten que darche tantos puntos por tantas voltas, bla, bla, bla. Hoxe lanza as especificacións. Vale. A miña intención este ano era non mercar fío. Durante o verán porteime moi ben. Non merquei fío. A miña intención é que fago o Misterical únicamente se podo usar o que teño no armario, que teño moito, ou comprar unha madeixa como moito, unha. De comprar dúas xa non o fago. Pero se teño que comprar unha, sí. A intención é gastar o que teño. Xa está. Entón, Misterical, apúntome este ano? Depende. Xa, nada máis que dicir. Cando vexades isto, seguramente xa estean subidas as especificacións. Así que, a ver, cando chegue a casa do traballo, mirareinas
e decidirei que fago. O decidirei nas próximas semanas. Nada máis que dicir desto. Creo que para o futuro nada máis. Teño eso, a chaqueta, a jaliña, o chal. Teño idea de facer o gorro. Comentei vos que ganara un premio no Caminiting, no bingo. Fun con un amigo, el ganou 2 novelos dunha lá de Rowan, que non recordo a calidad. Quero lle facer un gorro con ela e nada máis. Esas 4 cousiñas que unha pode ser que sí, pode ser que non. Jaliña, chaqueta, gorro en cal e nada. Vale, pois xa está. Pola miña parte, nada máis que dicirvos. Moitas grazas por chegar hasta aquí. Comentádeme, suscribídevos para non perdervos nada. A min isto de youtuber, estas frases finais nunca me saen. Nunca non as digo normalmente, vou ter que apuntar, dicir as frases. Nada, moitas grazas. Nada, vémonos o próximo mes.